Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola, é coñecido que o modelo do ensino concertado foi concibido para cubrir as necesidades educativas que os colexios públicos non daban cuberto. O Estado primeiro e as comunidades autónomas despois ían pagar a empresas e institucións privadas que tiñan colexios da súa propiedade para que os mantivesen como apoio á rede pública ata que a rede pública fose suficiente. Isto en teoría, porque o certo é que 40 anos despois, en cifras redondas, a concertada segue sendo estrutural no sistema educativo, ou cando menos segue sendo tratada como estrutural, tanto que en algúns lugares, especialmente en ámbitos urbanos, optar por un centro público e non polo concertado que toca, por proximidade, continúa supoñendo unha dificultade realmente importante para moitas familias. Este é o contexto, o pano de fondo do tema do que falaremos esta semana no Fálase, o podcast informativo de praza.gal. Hai uns días, a Confederación de Asociacións de Nais e Pais de Centros Públicos e tamén a dos privados publicaron un novo informe no que acreditan que o cobro de cotas segue sendo algo habitual nos colexios concertados. Segue sendo algo habitual, malia estar prohibido pola lei educativa. Ás veces son doazóns, ás veces son achegas voluntarias, ás veces nin unha cousa nin a outra. En todo caso, son. Eu son David Lombao. En este episodio do Fálase imos saber máis para tentar entendelo mellor. Do que se fala en praza.gal. O fío dese informe, dese estudo de cotas e prezos de colexios concertados, en praza.gal quixemos tirar do fío, ir un pouco máis alá e poñer o foco nos datos galegos e tamén en testemuños concretos destes cobros. Así o fixo o noso compañeiro Miguel Pardo, nunha reportaxe que podedes ler en praza.gal. Miguel, moi boas. Boas, David. Primeiro imos cos datos. Ese informe das AMPAs do ensino público e tamén do ensino privado di que aproximadamente o 80% dos centros concertados que hai en Galicia fan algún tipo de cobro ás familias. Como fixeron ese estudo e cales foron as súas conclusións? Ben, o estudo basease no método do cliente misterioso, persoas que se fan pasar por familias interesadas en matricular os cativos e que acceden a información dos colexios e que van ás entrevistas persoais. Foron máis de 300 centros en todo o estado e o 10% deles en Galicia, son 32 colexios. Como decías ti, segundo o estudo, máis do 80% dos centros consultados en Galicia cobran unha cota ás familias, malia que está prohibido por lei, e esa cota media rolda os 40 euros mensuais, aínda que os colexios máis caros non responderon ás cuestións do estudo. No conxunto do Estado, a porcentaxe ascende ao 90% e a cota rolda os 180 euros mensuais. Por situarnos, cal é o peso da concertada no total do sistema educativo galego? Porque hai datos que podemos consultar. Sí, segundo a clara Consellería de Cultura e Educación, actualmente hai 227 centros concertados en Galicia fronte aos 1.200 e pico que hai públicos. En total, en la concertada estuda algo menos do 30% do alumnado do ensino obrigatorio. Temos xa, polo tanto, a dimensión, tamén os datos máis xerais. Tamén nos interesou saber como se concretan eses pagamentos, cal é, digamos, o concepto do cobro. Para sabelo, botaches man do informe, tamén de testemuños directos de nais e pais. Un deles, leváchelo o titular, lembramos que podedes ler a reportaxe inteira en praza, leváchelo o titular porque era moi elocuente. Ninguén me deu opción a non pagar, dicía. Sí, non é o caso que se dá sempre, pero é moi habitual. A maioría dos centros, como indica o informe, pois denomina cota a ese pago mensual, pero hai un 30% que fala da achega voluntaria e un 15% que o exixe para o que denomina actividades complementarias. En todo caso, hai de todo. Algunhas familias consultadas aclaran que hai moitísimos casos nos que esa suposta voluntariedade non existe, aínda que así se indique na documentación, e mesmo nos deixaron claro que hai conceptos como doazón ou plataforma digital ou saídas extraescolares que se inclúen nun pago obrigado en global, total, digamos. Nun dos exemplos, unha familia contábanos que nun colexio relixioso concertado dunha cidade galega, o mínimo que se exixe son 120 euros ao mes, ademais de outros pagos fixos despois que hai en conceptos de material ou de persoal de apoio. Así que a cantidade fixa ao ano que se pagaría neste centro, por poñer un exemplo,
son 1.500 euros o ano e aparte o comedor e actividades extras que tamén se pagan habitualmente, claro. 1.500 euros ao ano, lembramos, por unha praza que a priori está dentro do circuito público, non? Que é parte da estrutura do ensino público. E aí entra outra das claves do asunto. Sempre, segundo ese informe, é relativamente habitual, como decías, que non se especifique que os cobros son voluntarios. En algúns casos mesmo implican chegar a negar a escolarización, é dicir, ou se paga ou non hai escolarización. Sí, neste exemplo que poñíamos dun testemunho foi así, digamos que se lles dixo claramente que non había opción a non pagar eso, e segundo o estudo, hai máis do 60% dos centros que se analizaron, xa se aclara tamén ás familias que hai unha cuota mensual obrigatoria. E no 8% do total tamén se di que non pagala suporía a expulsión do alumno. Só no 31% dos casos nos que se consultou se especificaba unha chega que era voluntaria. E algunhas familias sí que nos confirmaron que hai centros onde o pago non é obrigado e que si incluso se pode pagar menos do que se exixe, digamos, como voluntario, pero tamén hai casos nos que nos din que aínda que se di que é voluntario, pois todo o mundo paga porque está asumido que hai que pagar para ter as mesmas condicións que o resto. E, ademais dos datos, deses exemplos que nos comentas, o informe baixa o concreto, dá nomes de colexios concertados galegos que cobran. Lembramos, cobran aínda que a lei o proíbe. E tamén sinala outros que van pola norma, efectivamente, e que non cobran máis que o que reciben da administración. Sí, é un mundo un pouco, é moi variado, porque depende moito do colexio, do tipo de colexio. Por exemplo, falase dos 144 euros fixos mensuais que se cobran as familias no Rosalía de Castro de Vigo, no outro extremo, pois falase do colexio Liceo La Paz da Coruña, que non hai unha cota fixa, ainda que si despois, bueno, hai pagos por actividades, que aí habería que ver un pouco si entrarían dentro do permitido pola lei. Con todo, na maioría dos casos hai pagos que son prácticamente obrigados, como das ampliacións horarias, ¿no? Que son esas ampliacións de horario que permiten a atención dos máis pequenos entre a hora do xantar, por exemplo, e a seguinte aula. Claro, non pagar esa atención extra suporía pois ter que interromper a xornada escolar do pequeno, para os pais ter que ir a buscalo para sair unha hora e volver a entrar, bueno, que ao final son pagos que se asumen que se van ter que abonar, claro. E todo isto sucede, aínda que a actual lei educativa, a LOMLOE, di que eses cobros están prohibidos. Sucede, insistimos sempre, segundo ese informe, que tirou as experiencias de cada colexio, tamén segundo os testemunhos, sucede que a Xunta, que se manifesta contra a lei educativa noutros aspectos, pero neste caso tamén o ratifica. Tamén ratifica que non se pode cobrar. Sí, porque a lei educativa é moi clara, e di que non se poden, textualmente, percibir cantidades das familias por recibir as ensinanzas de carácter gratuito. Tamén aclara que non se poden impoñer achegas a fundacións ou asociacións ou establecer servizos obrigados que requiran un tipo de achega económica dos que falábamos antes, por exemplo. É obvio que na maioría dos centros concertados se incumpre a normativa, pero tamén é obvio que algo moi sabido, asumido, é que prácticamente o 100% das familias saben que se o neno vai a un colexio concertado, pois vai ter que pagar e vai ter que pagar o que non se paga na pública. A Xunta asume que non se pode cobrar as familias por actividades incluídas na xornada escolar e incluso outro día a ministra de Educación, Pilar Alegría, instou as comunidades a que actúen. A raíz deste informe, pois pideu ás comunidades que actúen a través de inspección para saber se está incumplindo a lei. A Xunta, precisamente, é a responsable de sufragar eses concertos educativos a través dos orzamentos xerais de cada ano. Actualmente réxense por unha orde do ano 2017. Segundo a orde, estes concertos custan máis ou menos, sempre é máis ou menos, uns 260 millóns de euros ao ano, aproximadamente. Todo isto leva as asociacións de nais e pais do ensino público a unha reflexión máis ampla cara ás orixes da escola concertada. Unha das persoas coas que falaches para esta reportaxe é Fernando Lacaci, que é o presidente da Confederación de AMPAs Galegas. El ten claro que agora mesmo xa non ten sentido a pervivencia do ensino concertado, máis aínda coa situación demográfica que temos en Galicia. Claro, porque os concertos educativos surdiron nun contexto no que o Estado non tiña recursos para escolarizar o 100% da poboación ou para chegar a todos os sitios. Ademais, era unha época no que había un boom de natalidade que nada ten
que ver co que acontece agora, onde cada vez hai máis centros públicos con aulas baleiras por falta de cativos ou con moitas menos aulas ou cursos dos que había pois hai 20, 30 ou 40 ou máis anos. O ensino concertado é a compra de prazas escolares nun sistema que tiña insuficiencia para a dotación necesaria. Actualmente non existe esa insuficiencia. Actualmente, todo o contrario, estánse pechando centros, estánse destruindo postos de traballo no ensino público que podían perfectamente ser necesarios se as prazas que se demandan estiveran todas cubertas nese sistema. Fernando Lacaci tamén destaca que, dende o seu punto de vista, ademais o ensino concertado é menos eficiente que o público, aínda que o público tamén sufra eivas, veña de sufrir recortes e situacións complicadas e tamén peches como os que ti mencionabas. É que aí está un pouco a cuestión para as AMPAs dos centros públicos. É evidente que é máis eficaz o ensino público, mesmo coa merma de recursos que ten e que en parte atribúen tamén a esta derivación que de cartos públicos se fai a escola concertada. Ademais, alertan dunha cuestión que na que eles poñen moita énfase, que é do campo aberto que este sistema deixa para que a sociedade acabe asumindo que para ter unha educación pública axeitada hai que pagar algún extra, como está acontecendo mesmo en colexios públicos. E iso é para eles quizás o máis perigoso do sistema que está rexendo actualmente. Non hai ningunha xustificación que neste momento nos permita continuar con un sistema de concertos que só existe para garantir que determinados negocios privados do ensino sigan facendo o seu agosto a costa da formación das nosas fillas e fillos, a costa dos impostos de toda a cidadanía e a costa dun modelo que claramente é bastante máis ineficaz dende todos os puntos de vista do que o é xa un ensino público como que temos agora mermado de cartos e de medios e infinitamente máis insuficiente se o comparáramos cun ensino público que debera estar mellor dotado e máis favorecido do que está con estes gobernos que temos. Nese risco de, digamos, agravio comparativo de incidir nunha educación financiada con fondos públicos de dúas velocidades, incide tamén Rogelio Carballo. Ele é o presidente da Confederación Galega de AMPAs de Centros Públicos, de Confapa Galicia. El explica que ese agravio comparativo se pode dar porque mentres hai cobros adicionais na concertada, na pública en sentido estrito non existen achegas a maiores. O feito de que na escola concertada se exixa ou se pidan aportacións obrigatorias ás familias para o sostemento do centro ou para a mellor educación, pois o que fai é, en primeiro lugar, poñer a escola pública nunha desigualdade competitiva, porque están utilizando recursos aos que acceden de xeito ilegal ou alegal, e que ao mesmo tempo a escola pública non pode atender ou non pode acceder a ese tipo de financiamento, que ademais sería tremendamente lesivo por cuestións de igualdade e de capacidade das familias para facer frente a eses requerimentos. Rogelio Carballo coincide tamén na necesidade dunha reflexión máis xeral, volvendo tamén no seu caso, como nos dicía Fernando Lacaci, as propias orixes do ensino concertado, a eses tempos nos que a pública pois non era quen de cubrir toda a demanda. O presidente de Confapa Galicia pregúntase se agora ten sentido manter esa rede privada financiada con fondos públicos cando o alumnado vai a menos, a crise da natalidade está aí e vai a peor, nun tempo no que mesmo se pechan unidades e centros públicos enteiros precisamente por esa razón, porque hai menos alumnado. Neste momento non que temos unha situación extraordinariamente grave de caída de natalidade onde quedan un montón de plazas baleiras na escola pública, sigue existindo a necesidade de manter un sistema de educación concertada que se inventou para suplir as carencias do sistema público de ensino nun tempo no que digamos a poboación a atender pois era moito maior que os recursos disponibles. A día de hoxe non parece moi lóxico que tendo aulas baleiras facendo reagrupamentos porque quedan liñas enteiras en colexios que non teñen alumnado, se estén destinando cartos públicos para, digamos, que unha escola concertada pois teña un alumnado que podía estar perfectamente atendido na escola pública. Mentres, e tamén o recolles ti na túa información en Praza, o sindicato FESIE, que é o maioritario no ensino concertado no Estado, mantén que non lles consta que existan cotas como tal e que todos eses centros están suxeitos
o control e inspección educativa. Tamén o día lei, só faltaría, non? Con todos estes elementos sobre a mesa, seguiremos con atención como actúa a Xunta cara ao ano 2023, que vai ser un ano importante neste ámbito, porque nese ano, lembramos, tocará redactar unha nova orde de concertos, caduca de 2017 en 2023, e atendendo a lei educativa actual, terá que deixar fora, por exemplo, os colexios que segregan o alumnado en función do seu sexo. Miguel Pardo, compañeiro, grazas como sempre. Moitas gracias, David. Do que se fala en praza.gal. Poñemos música para cambiar de ambiente, pechamos o capítulo do ensino e imos cara ao espazo de 20.praza.gal no Fálase, e para iso saudamos a súa directora, María Llaño. Moi boas. Hola, moi boas. Escoitamos unha música que nos conduce un pouco aos 80, ou se cadra aos 90, pero que está de actualidade, moi de actualidade, porque é o novo de Berto, que se titula Vaguas de Cocodrilo, que Berto ten temas propios, pero ademais vai estar por 20 en breve noutra faceta, non, María? Na faceta de produtor. Efectivamente, a Berto con B xa o coñecíamos porque deu aquel bombazo co seu grupo Berto con V, con Canda Fer Peleteiro, e xa leva un tempo co seu proxecto en solitario. Ven de sacar ese novo single de videoclip Vaguas de Cocodrilo e está como preparando moitas cousas novas. Pero ademais, unha das cousas que máis leva facendo no último tempo é ser produtor. Esta figura de, a persoa que colle o traballo de outro artista e o procesa, lle dá forma, coida os arranxos e lle axuda un pouco a desenvolver a sacar adiante. Pois Berto é o produtor de varios artistas novos e novas, que como Maiko, que acaba de sacar tamén un tema e que en breve sacará moito máis, Ashdith, Werther, unha chea de nomes que podemos coñecer nunha reportaxe de Daniel Portela que xa en nada podemos ler en 20. Pois moi atentos e moi atentas a esas novidades, o que ven en música a 20, pero quen xa está en 20 é a actriz Isabel Garrido, que acaba de estrear a obra Recortes, Caneos e outras formas de driblar, tamén a película La Manzana de Oro, e un dos rostros que, digamos, vai dar moito que falar, e fala en 20 de todo o que está facendo. Pois sí, Isabel Garrido descubrímola, descubriron en Vaca Films coa serie El desorden que dejas, que se vive en Netflix, aquela serie ambientada en Ourense, Celanova, de misterio, e agora pois está no Salón Teatro estes días, coa obra de teatro que producen a INEC, o Centro Dramático Galego, Recortes, Caneos e outras formas de driblar. É a única rapaza do casting, e está Tobriñán, Cearreta, un pouco o mesmo equipo que fixera Fariña, a obra de teatro, tamén con texto de Nacho Carretero, tamén dirixida por Tito Sorey, tamén producida por Ainé, con Tobriñán detrás. Pois desa factoría agora sale esta obra de teatro que vai sobre fútbol, e precisamente nesta reportaxe que lle fixo Ana González Triste a Isabel Garrido, pois fala de como se meteu nese casting que casi parecía feito para ela, porque era, ademais de actriz, leva un ano entrenando co Club Deportivo Marte da Coruña o fútbol, co cal eso de canear e driblar xa non se lle daba mal. Entón, pois sí, é unha actriz moi nova, de 24 anos, creo, que ten un futuro prometedor e da que quixemos facer en 20 un pouco poñera como chica de portada, digamos. Pero que ten moito que contar, un perfil moi interesante que vos convido a que deixades. Xa vimos ademais aí os perfis do Marte en redes sociais alegrándose tamén de que a súa xogadora estivese tendo éxito e estivese tamén en 20. Ademais, estes días 20 volve estar por Lugo, outubro un mes moi lucense, xa rematou San Froilán, pero que non rematan, son esas historias da mocidade lucense. En 20 escoitamos a unha das participantes e agora comentamos. Creo que o mellor de vivir en Lugo é, sobre todo, que é unha cidade acolledora, non? Sobre todo polas persoas e a cidade en sí, que é unha cidade pequena, é accesible para todo o mundo. Eu creo que Lugo ten o seu atractivo. O que pasa é que a xente xoven, a xente nova, non sabemos ver o bonito da cidade, non? Tanto culturalmente
como as cousas que sociais, non, que se fan. O deporte ten un papel... Son historias estes días de deporte, de activismo, de participación xuvenil, de asociacionismo, de moito do que está fervendo en Lugo. Sí, despois de facer esa primeira entrega sobre a mocidade en Lugo máis dedicada ao ámbito da cultura, nesta segunda entrega falamos de movementos sociais que van dende o deporte. Aí escoitábamos a Adi Iglesias, deportista paralímpica que gañou a medalla de ouro en Tokio nos xogos do ano pasado e que tamén exerce de lucense alá onde vai. Agora mesmo está no Centro de Alto Rendemento de Madrid, pero sempre, sigue moi vinculada a Lugo. E tamén temos xente de distintos perfis, do activismo LGBTI, do asociacionismo. Descubrimos que hai moito movimento, tecido social de asociacións en torno ao Art de Lucus, por exemplo, que é unha festa que comezou, como unha festa, como algo lúdico, pero cada vez ten máis ese componente de divulgación, e casi poderíamos asimilalo casi a cultura tradicional, non? Penso que en vez de remontarnos a décadas ou poucos séculos atrás, o que fai a xente que traballa en torno ao de Lucus é investigar sobre como vestía, como comía, como era a vida da xente na época dos castros, romanos ou castrexos, e hai todo un movimento de divulgación, de caracterización con respecto a iso que xa dura todo o ano, non se restringe solamente aos días do Art de Lucus en xuño. Co cal, son cousas de Lugo que seguimos descubrindo, tanto nestas reportaxes que son fototestemuños feitos por O Novo Normal, como vimos facendo últimamente, senón tamén en Instagram, cada 2 días, máis ou menos, publicamos unha pequena reel, un vídeo no que cada un destes protagonistas nos fala en primeira persoa da súa experiencia e do que lle mola e do que lle mola menos de vivir en Lugo. Hai unha frase nesta peza que nos quedou así como moi marcada, verdade? Cando estaba preparando, que é iso de que a Lugo chegase chorando e despois marchas chorando tamén, non? A verdade que algo que queda así como moi marcado, e se cada resume ben tamén o espírito da xente que non é de Lugo, que chega a Lugo, que de alguna maneira queda enganchada á cidade e que fan de embaixadoras do lucensismo, non? Pois do que fai a xente moza no mundo real, digamos, tamén imos o que fai a xente moza nas redes. Falastes estes días dende outro punto de vista, nun novo 20 na rede, neste caso de moito que se fai nas redes dende o ámbito rural, non? Hai veces que relacionamos máis as redes co ámbito urbano, pois o 20 na rede foi a todo iso que se move na rede vinculado a concellos máis pequenos e aldeas do rural de Galicia. Sí, é moi interesante porque ás veces hai moita xente agora investigando todo tipo de temas, e desta vez fixouse analiste no traballo de Lucía Rodríguez, que é unha rapaza de Navia de Suarna, que ela xa tiña un proxecto que se chama Argueiro dos Ancares, que trataba de crear comunidade entre os veciños desa zona, e sobre todo en Facebook, pero tamén en Instagram, que fai parte tamén do colectivo de Mocidade Galega O Cerrado, do que xa falamos en 20 na rede, e que fixo un TFM, un traballo de fin de mestrado sobre como, entrevistando, investigando distintas contas e perfis de Instagram, sobre todo, que teñen que ver co rural e coa divulgación do rural, e sobre todo que están feitos dende o rural. Coñecendo como a ninguén a súa circunstancias e como se vive ali, tratando de romper tópicos e con moita diversidade. Temos desde artista plástica Aroa Autón, que fala das mulleres do rural e pinta e fai ilustración con iso, a Laura Vallejo, que xa sacáramos xa fai un par de anos, que era como a influencer da motosserra, non? Que gusta moito contar como ela traballa, fai traballos con maquinaria típicos do rural, desde artesanía, cultura tradicional, oficios, fotografía, moitas propostas diferentes que coa excusa deste traballo que fixo Lucía Rodríguez, podemos ter un panorama moi interesante desa proxección que está facendo o rural na rede en Galicia. A Lucía Rodríguez podedela seguir con todo este traballo, e tamén hai un pequeno spin-off de Lucía Rodríguez en Praza, que tivo aí unha mala experiencia que a Garda Urbana de Barcelona e a súa pandeireta, que ya confiscaron, e non só ya confiscaron, sino que ademais se piden un rescate, digamos, non? A raíz de contar a súa experiencia en Praza, chegou o texto nada máis e nada menos que Xavier Díaz, e lle dixo que no próximo concerto que ten en Barcelona dentro de pouquiño, que igual xa o soluciona, que lle leva unha
pandeireta, e ben, ademais o texto está moi ben contado esa experiencia, pero ademais pois deu lugar, non, a unha reacción pois bonita nas redes sociais. Moitas cousas en 20 estes días, tamén Café Derby 21, os rapaces do Café Derby estiveron no curtocircuito, seguen nesa senda de querer facer capítulos ao vivo, non? Saír a rúa, saír onde están pasando as cousas, e vais poder escoitar xa en 20, como sempre, ese episodio do Café Derby 21 no cortocircuito de Santiago. Sí, xa explicamos que esta temporada o Café Derby será quincenal, non semanal como ano pasado, pero a cambio son capítulos pues, feitos eso, ao vivo, nos sitios, en directo, falando coa xente, e sempre que se poida, pues eso, dentro de eventos ou festivais, como este caso no curtocircuito, onde estiveron Nico, Carme e Adri falando con dúas cineastas novas, ou xa non tan novas, pero con unha carreira moi interesante, como son a viguesa Carla Andrade e a catalana Clara Roquet, tamén autora dunha película Libertad que triunfou ano pasado no Festival de Cannes e que estaba este ano de xurado no curtocircuito, así que tamén unha conversa moi interesante neste novo formato que agora nos propoñen os rapaces e rapazas do Café Derby. Pois comezábamos con música, rematamos tamén con música. Isto que escoitamos de fondo é unha nova entrega das Miudiño Sessions da Regueifa 2.0, neste caso o Leo de Matamá nun escenario, verdade, que non sei se apocalíptico, non sei se decadente, suxerente en todo caso, non? Sí, unha antiga fábrica na que, segundo nos explican dende a Regueifa, invócanse os espíritus de Buddy Guthrie, Pete Seeger e Suso Bamonde, que son un pouco algúns dos referentes que podemos ver no Leo de Matamá, que para esta ocasión, bueno, sabemos que as Miudiño Sessions xa publicamos varias, son estos mini concertos de entre 10-15 minutos nos que artistas galegos interpretan 3-4 temas en directo e moi ben grabados. E para esta ocasión pois o Leo adaptou versos de Alfonso X Sabio, de Celso Emilio Ferreiro, de Curros Enríquez e de Ferrín. Así que é unha xoia isto que temos aquí, bastante inédito este material, e para velo con calma e saboreando. Pois tévelo como todo isto que estamos falando en 20.praza.gal. María Yáñez, directora de 20, como sempre, moitas grazas. Ata outra, chao. Con todo este aluvión de creatividade que atopamos en 20, chegamos ao remate deste 25º Fálase. Como sempre, gustanos lembrar que todo o que facémolo grazas a socias e socios de Praza.gal. Por iso, se aínda non és de Praza, podes pasar por praza.gal/faite de praza, praza.gal/faite de praza, e agradeceremos moitísimo. Ademais, lembra que ata 80% da túa chega, por seres socia ou socio de Praza, vaiche vir de volta na declaración da renda do ano que ven. Por exemplo, unha cota mensual de 10 euros quedache nun gasto real de 2 euros ao mes. Este e todos os episodios do Fálase están en praza.gal, en iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Podgalego. Ata o vindeiro.